O Pleno de Ribeira aprobou reforzar servizos básicos con 900.000 euros. A corporación decidiu de forma unánime tamén a adhesión do Concello á Rede Española de Capitais da Cultura. O Salón de Plenos do Concello de Ribeira colleu unha tarde de onte a sesión plenaria ordinaria correspondente ao mes de xullo. Un dos puntos centrais recollidos na orde do día era a aprobación inicial do suplemento de crédito 1/2026 de 877.874 euros. Con cargo remanente de tesouraría, financiarían diferentes proxectos para garantir servizos no municipio. Suministrar ferramentas e maquinaria para a Brigada de Obras Municipal. Hai algunhas ferramentas que ben non funcionan, que ben están obsoletas e que, polo tanto, temos que darlle tamén aos traballadores desta casa as ferramentas correctas e apropiadas para que poidan desempeñar o seu traballo na mellor das condicións. Preto de 100.000 euros, concretamente 98.000, é o Departamento de Deportes. Estamos a falar de que, por un lado, imos adicar á organización de actividades de deportes 38.000 euros. Tamén vamos a adicar o que son 20.000 euros para unha primeira fase de dotación de material para o Centro de Deportes Náutico, un centro de deportes que está a pique de rematar. Tamén se contemplan obras de saneamento por 200.000 euros para bombeos en Canaveiro, Espiñeirido, Campelos, Lixo e San Pedro. E 145.209 euros destinaránse á climatización da Escola Infantil Municipal. 177.894 euros que van a diversas actuacións como é o material de control de tráfico, ese radares pedagóxicos para conseguir ese calmado de tráfico en zonas nas que sabemos que estamos tendo moitas demandas veciñais e aparte que hai incidencias. Vamos a arranxar tamén esas deficiencias que hai na iluminación do parking do Centenario. Vamos a acometer esa posta en funcionamento dos bombeos. Estamos dotándonos do crédito da cuantía económica necesaria para a instalación deses bombeos en obras de saneamento en distintos puntos do municipio, pois é agora cando temos que dotarnos tamén desas cuantías económicas para facer esas melloras en deportes, é dicir, dotar ese centro de deportes náuticos desa primeira fase de maquinaria, dotarnos da cuantía económica para mellorar ese césped artificial que está en mal estado no campo de fútbol do Oleiros ou mellorar ese graderío que temos na fieiteira, entre outras cousas, aparte de cambiar o suelo unha vez que nos poñamos co cambio desas maquinarias da instalación do Ximnasio Deportivo Municipal da Fieiteira. Tamén se contemplan 104.144 euros polo pago dunha sentenza do 2025 á Tesouraría da Seguridade Social ou 100.000 euros para o programa de bonos Amar Ribeira. O concelleiro non adscrito Juan Luis Furonés amosou a súa contrariedade a estas medidas. Razón que é estrictamente legal e de responsabilidade, porque isto ao final, este expediente non deixa máis que manifestar un fracaso da planificación presupuestaria. A lei é moi clara, non? O artículo 177 da Lei de Haciendas Locales exixe que para aprobar un suplemento de crédito financiado cos ahorros dos vecinos, que o queso remanente, el gasto ten que ser urxente e imprevisto. Non pode demorarse o ano seguinte, pero a revisar as partidas que traen hoxe, pois a maior parte non son urxencias imprevistas, sino unha xestión a base de improvisación. Nos traen 145.000 euros para mellores en colexios, 200.000 para saneamiento, 150.000 para alimentación. Eu pregunto, os baches do municipio apareceron todos onte? O resto da oposición emitiu un voto favorable á proposta, aínda que con algún matiz. Pois vamos a votar a favor, por un motivo moi claro. É que no informe que se nos dá da xustificación de necesidades de reparación do sistema de renovación de aire e climatización da escola infantil, se nos fala de que nenos de entre 0 e 3 anos están entre os 26 e os 38 grados. Esta situación xa se coñecía, isto se podería haber adiantado en tempo, xa digo desde o 28 de xuño, que xa estaría este orzamento en funcionamento e, polo tanto, se é verdad que é necesario e non había as capacidades económicas para facelo, podíamos haber ahorrado algo de tempo. Que vostedes seguen esa liña planificada dende o ano 2023 que emprendemos dende o goberno municipal que nos tocou presidir eses 2 anos e medio e, por exemplo, o mes pasado debatíamos a necesidade de mellorar a pavimentación da estrada de Ferrol, da avenida de Ferrol, unha das principais vías de entrada e saída do Concello de Ribeira. E vostedes dicían que, evidentemente, aprobouse esa proposta e
dicían que había que facer máis. A min gustaríame salientar, non, que durante os 2 anos e medio que nos tocou presidir o goberno de Ribeira, pois destinamos 1,5 millóns de euros a pavimentacións, non só no centro urbano, senón tamén en todas as parroquias. Necesidades, por tanto, que a veciñanza nos pedía e que a nosa planificación e o traballo feito pois permitiu mellorar un bo número de estradas en todo o concello. E o mesmo ocorre cos 200.000 euros que se van a aprobar hoxe aquí destinados a saneamento. O punto saiu adiante con 20 votos a favor e un en contra do concelleiro non adscrito. Outra proposta do Goberno municipal foi a adhesión á Rede Española de Capitais da Cultura. Que xorde co obxectivo de promover a cultura como eixo estratéxico do desenvolvemento urbano, motor de cohesión social, identidade e proxección internacional. Esta rede agrupa aos gobernos locais que desexan impulsar un modelo estratéxico de desenvolvemento cultural. Nace coa finalidade de defender, de promover e fortalecer o papel das cidades no ámbito cultural, garantindo a continuidade do impulso cultural municipal e o retorno ao esforzo técnico, económico e de participación social realizado, así como mellorar o seu posicionamento nacional e internacional. Punto que foi aprobado por unanimidade. Ao longo do pleno chegáronse outros acordos, como o estudo da colocación de baños públicos portátiles nas festas parroquiais en función da viabilidade económica, a pavimentación de varias rúas de Ribeira e o estudo da colocación de pasos peonís e sinalización horizontal, tamén a conservación dos elementos patrimoniais do termo municipal e a redacción dun regulamento municipal para o control e ordenación do estacionamento de caravanas, autocaravanas e vehículos vivenda.